Este verán, despois de moito tempo, volvín a facer un bimbo. En ornitoloxía chamámoslle así a primeira vez que observamos unha especie nova para nós. E o curioso desta palabra é que literalmente vén do pan de molde, xa que nos anos 70 un grupo de naturalistas durante unha expedición a Holanda comparou o ir sumando especies novas cos cromos que daquela viñan nos paquetes de pan Bimbo. Cada vez que saían ao campo co seu bocadillo conseguían un cromo novo e cada vez que saían cos prismáticos ou a cámara viñan cunha especie nova que acababan de observar. Así que co que comezou como unha broma entre colegas naturalistas acabou formando parte da linguaxe que empregamos os paxareiros ata o día de hoxe. E veño a enseñarche o meu bimbo deste verán, o mergullón cristado. Podiceps cristatus é o maior dos mergullóns que podemos atopar habitualmente en Galicia. En esta época é bastante doado de recoñecelo pola súa silueta, polo pescozo longo e, sobre todo, por esa crista negra e as plumas acastañadas arredor da cabeza. Como o seu nome indica, é un ave perfectamente adaptada ao mergullo. Pode desaparecer baixo auga na procura de pequenos peixes e outros animais acuáticos e aparecer uns segundos despois bastante máis lonxe de onde estabas mirando. E hai unha curiosidade desta especie que me encanta. As súas crías, cando son pequenas, poden viaxar literalmente no lombo de seus pais. Agóchanse entre as plumas do adulto mentres este nada, e incluso pode darse o caso de que un dos pais transporte as crías mentres o outro lles vai achegando alimento. Un auténtico transporte público de mergullóns. E en Galicia podemos atopalo durante todo o ano. Hai exemplares que crían aquí durante o inverno. Tamén chegan aves procedentes doutras zonas, polo que podemos velos en encoros, lagoas e outras grandes masas de auga. E coido que iso é tamén o fermoso dos bimbos. Por moito tempo que leves observando a natureza, sempre queda algunha especie que ver por vez primeira. Sempre queda algún cromo máis por conseguir na nosa colección. Este foi o meu deste verán, o mergullón cristado. Saúde, natureza e vida salvaxe.